atopamos e tamén como evitalos. Pero antes quixemos sair á rúa para saber se vostedes, os galegos e as galegas, saben identificar este tipo de calotes. A ciberdelincuencia non deixa de medrar en Galicia. Nos 6 primeiros meses do ano, o número de calotes de estafas subiu un 16%. E ollo a provincia da Coruña, é a que máis número de casos ten denunciados e no que máis aumentaron estes calotes e estafas, un 26,3%. Vostede algunha vez recibiu algún correo electrónico ou algunha mensaxe sospeitosa, algún intento de calote, de estafa? Sí, que hai varios, sí. Del banco, sí. Intentaron a... Sí. A mí vame unha vez que me cerraban a cuenta no Banco Santander, pero resulta que non tiña cuenta ali. De banco, sobre todo, porque andan por diñeiro. Intentaban estafar diciendo yo que diciendo que mi hijo, tu hijo tiene se le ha roto el móvil y que le deje el nuevo número de WhatsApp que te va a mandar. Había que tiñan para intentar a vostede estafar. Pero como yo lo sabía, lo bloqueé, lo quité. Xa dixo, isto... Esta é unha trampa. Y por otras 2 ocasiones me han ofrecido trabajo. Se fan iso é porque hai xente que pica, non? No, sí, é que cando intentan é porque algunha cosa fixeron, porque lle convén. A que se expón a xente que pica? ¿De qué pica? Que le quiten todos los datos y le abran la cuenta y le quiten de todo. Pero si entende que nesa necesidade se cadra si hai persoas que terminen picando. Que pican y que pagan lo que sea por tener un trabajo, eso sí. Imagine, claro, vostede xa di que non tiña conta nesa entidade, que non a ten. E se a tivese, o perigo que se pode expoñer unha persoa se pica? Ai, dame igual, que senón eu chamaría ao banco, que o banco non me manda a min ningún mensaxe, e... A mí me mandan también muchos WhatsApp, me llaman por teléfono y pone spam. Yo ese le bloqueo enseguida, yo no le abro el teléfono. Porque hay veces, el otro día había una llamada que era de Ucrania. Digo, quieta, que tú en Ucrania no tienes a nadie. Yo ahí lo bloqueo y yo esos números que yo no conozco, no los abro. Se vostede, poñamos no exemplo, recibe un SMS do Sergas, non? Para confirmar unha cita e ten que premer. Vostede preme ou primeiro asegúrase chamando ao Sergas de que iso é real? Primeiro chamo antes de saber de que ven.